Bueno, igual non era a palabra que quería emplear naquel momento, pero... No, ou sí, está sufrindo por esa soidade. Sí, a gusto non estou. Claro, é que o contamos ás veces, pero tamén vos que non narrades eso de non o sabe ata que un vive nas súas propias carnes. Exactamente. Sí. E disnos que che gustaría atopar alguén para sair da rutina. Sí, sí. Sí, porque a verdade é que faigo a rutina de todos os días. Sales a tomar un café, ves, faz a comida, bueno. Claro, que os días son todos iguais para ti, José. Sí. E además a soidade afectouche na saúde. Sí, sí. De que xeito, José? Estuve con un psicólogo. Estuve con un psicólogo porque tuve unha depresión que me estou tratando aínda a día de hoxe. Tes unha incapacidade absoluta. Absoluta. Dis que non o queres agochar, pero que tamén queres deixar claro que faz unha vida totalmente normal. Por supuesto. Non fai falta que digas a palabra depresión, que o facemos moitos coa boca pequena. Porque é un problema que afecta a moitas persoas. Sí. E do que ti estás intentando sair adiante. Claro. E iso é importante, José. E hai que poñer cara tamén. Sí, sí. E para iso estás hoxe aquí. Claro. Nunha depresión pode caer calquera, José. Calquera en calquera momento. Sí. O que hai é que facer o posible para sair dela. E ti estás dando xa un paso importante hoxe aquí. A túa compañeira de vida é a soidade. Pero antes tiveches dúas relacións importantes na túa vida. Sí. Que non foron adiante. Ao final, non. Pero os anos que estiveches, a primeira relación que tiveches, eses, se non lembro mal, creo que foron 12 anos, Sí. dis que foron os máis felices da túa vida. Sí. Foi cando naceu o meu fillo, era con que me casei a miña muller. Esa relación acabou, queda ese fillo que supoño será importantísimo para ti. Moi importante. Elemental. E logo aparece máis adiante unha segunda relación. Sí. Convivides, pero tampouco foi alá, non? Non. E logo hai algo que me chama a atención, que dis que non tiveches máis remedio que habituarte aos plans tranquilos. A que te refires? Cales son os plans tranquilos? Como? Que tiveches que habituarte, unha vez que rompes a segunda relación, ti quedas só, que tiveches que habituarte aos plans tranquilos. Que son os plans tranquilos? A que te refires? Plans tranquilos, pois foi volver para o meu piso de Narón e bueno. Levar unha vida máis pausada, quizás, non? Sí. Pero o mellor igual é demasiada tranquilidade xa, que estás levando nestes momentos. A verdade é que sí. Chegaches ao punto no que igual precisas algo máis de ritmo, non? Sí. Salir máis, ter ganas de ir a bailar, que agora xa levaba un tempo que non iba, bueno. Claro, José, se atopases unha compañeira, que che gustaría facer con ela? Moitas cousas. Pois dinos algunha, por exemplo. Pois ir a bailar, salir, ir a comer, bueno, unha vida de parexa, xa vou dicir moito de matrimonio, pero de parexa sí. Bueno, porque o que nos comentas é que si dades pasos, a ti non te importaría nun momento determinado convivir con esa parella. No. E máis, estuve vivindo 5 anos, estes últimos 5 anos, con unha parella, pero se volveu moi exigente e tuvemos que deixala. Bueno, cousas que pasan, José. Sí. Ti tes un home, ademais, moi aventureiro, Porque José gustan as motos.
José, eres moteiro como a min, eres dos meus. Eres moteiro? Home, claro. Meca, Meca, que se superes traíamos a moto aquí os dous, que moto tes? Ah, eso digocho despois. Bueno, Teño unha moto grande, ai, a miña tamén era de 600. Tamén, a miña tamén. Sí. Sí. Sabes por qué? Hai moita xente que eu lle digo, teño que dicilo, tamén rompendo barreiras. Hai moita xente que digo, teño moto, e dime, que tes unha Vespino? É porque vou ter unha Vespino e non podo ter unha moto grande. É público, as mulleres non podemos conducir motos grandes. Claro que sí. Claro que sí. Sí ou non, José? Desde luego. Desde logo. Bueno, a Vespino tivena eu. Claro, efectivamente. Non Non é ningunha deshonra. Non é iso, Marcial, pero ti Non entendes... era unha Vespino exactamente, Escoita, era un ciclomoto. Marcial, ti entendes a mensaxe que eu quero transmitir? Sí, Porque eu tamén tive unha Vespino cando era nova, porque así empezamos todos. Eu- Pero eso de que só as mulleres poden ter motos pequenas non é así. Pero que non é hoxe en cuestión de día. mulleres nin de homes. No, Por eso. eu cando tuve 16 anos, meu pai comproume unha moto preciosa, nova. E empecé. Sí. E ademais, grazas a gustarche o tema das motos, aí fas unha panda de amigos, José. Tamén. Bueno, nosotros éramos unha pandilla, salíamos sempre xuntos. Cada un tiña a súa moto, pero a máis bonita era a miña. Estamos che vendo aí coa túa moto, José. Sí, no, esta é a última. Bueno, outra, pero da igual, é unha moto das Sí, túas. sí. E agora, de cando en vez tamén quedas cos colegas... Ahora sallo menos Ahora non teño moto, ahora non. Con eles en moto non sallo. Bueno, pero quedas con eles igualmente. Sí. Os sábados é un bo día para quedar. Sí, De quedar da moteira. Sí. E logo vaslle facendo sinal así polo camiño. sí. No, saludamos así. Saludamos así, Din que o moteiro é moteiro toda a vida, ainda que non teña moto. Aí está. Porque... Bueno, eu esta tiñalle medo, Tiñalle medo porque era moito cando... Hai que ir con xeito. Permíteme volver á relación co teu fillo, porque Sí. é moi importante na túa vida. Moito. Dis que é o máis importante. Sí, moito. É o número 1. E tanto é así que ti dis, se alguén levanta o teléfono para chamarme, que saiba que primeiro, por riba de todo, está o meu fillo. Desde logo que sí. Pero tampouco che importaría que esa muller tivese fillos. No. Para nada. No. Non sería un problema. No, porque hoxe os fillos... Eu teño fillo, pero o vexo de pascos en flores. Ele está traballando, estudiando na universidade. Pero ti queres deixar moi claro que primeiro está o teu fillo. Sí, pero sí. que iso é moi normal, porque eu dicíache antes, o moteiro será moteiro toda a vida, aínda que non teña moto. Un pai ou unha nai seguirá sendo pai toda a vida. Sí. Estea casado